A xuntanza mantida esta mañá na sede da Confraría Nollesa entre os representantes da Plataforma contra os vertidos da mina de San Fins e a portavoz nacional do BNG, Ana Pontón, tiña como principal finalidade analizar o estado no que está actualmente o proceso, unha vez iniciadas as obras da planta de tratamento de achiques da explotación mineira, paso previo ao baleirado duns 4 millóns de metros cúbicos de augas contaminadas con metais pesados. Na reunión abordáronse tamén as accións que se están a preparar por parte dos distintos colectivos implicados, incluindo unha batería de accións xudiciais. A intención da plataforma non é outra que parar os vertidos antes de que poidan causar un desastre medioambiental. Parar estes vertidos que non se poden levar adiante, unha vez que a previsión da empresa que xa está realizando as obras para poder executar eses vertidos é que puidesen comezar este propio verán, non? Entón, a nosa prioridade absoluta, a urxencia que hai é parar eses vertidos antes de que poidan causar un prexuízo grave e irreparable na ría en todos os ecosistemas augas abaixo desa mina. Na xuntanza, Pontón mostrou o seu total apoio á plataforma. Segundo ela, urxe paralizar esta autorización de vertido, que pon en serio risco o futuro de moitas familias que viven directo ou indirectamente da ría. Isto supón unha ameaza para unha das columnas económicas máis importantes que ten esta ría, eu diría o verdadeiro motor económico da ría, que toda a actividade pesqueira e marisqueira que se fai neste entorno, sobre todo o marisqueo, non, que é a pata fundamental que ten esta ría e que estamos falando, por o tanto, do pan da xente. O que non entendemos desde o BNG é como temos a un goberno do Partido Popular que ante a reclamación unánime que lle está facendo toda a comarca de que paralice ese vertido, prefire poñerse do lado da multinacional, unha multinacional australiana, por certo que opera desde paraísos fiscais e que xa sabemos como fan, explotan os recursos e o que deixan pois son desastres medioambientais. Nos non queremos que ese sexa o futuro para o noso país e por eso quero pedirlle ao señor Rueda que paralice esa autorización de vertido e que non poña en risco o futuro desta comarca. A líder nacionalista sinalou que apoiarán tamén a convocatoria de manifestación prevista para o vindeiro domingo 29 de abril en Santiago e anunciou que levarán novas iniciativas ao Parlamento, solicitando a paralización desta autorización de vertido, que segundo ela se puido levar tamén a cabo de xeito irregular.